Será pola Roibén que aínda me sinto a salvo, Antía Otero. No mes de setembro, Guadi Galego lanzaba co seu sinxelo Oda unha mensaxe ao mundo. Estou tan viva, sigo viva. Logo da Roibén do 2022 e dun tempo dunha simbólica ausencia nos escenarios do país, Guadi Galego segue a atravesar etapas e dá paso a novos horizontes, sen esquecer que a vida existiu e persiste nela. Neste 2024 regresa cun novo espectáculo, Síntese Horizonte, expresamente concibido para representar ao vivo en 3 únicas funcións sobre as táboas dos teatros de Galicia. Síntese Horizonte é unha aposta da propia Guadi Galego pola evolución do seu son, pois con cada disco e con cada espectáculo Guadi foi aprendendo a desaprender do establecido. Agora ela, acompañada dunha portentosa banda e cunha produción que destaca pola súa coidada iluminación e posta en escena, confirmará o que desexábamos ver, sentir e escoitar, o poder transformador da música ao vivo. Estas palabras comentábanse, dicíanse, escribíanse na web de compostelacultura.gal xusto agora que ven a nova xira de Guadi Galego, que como vos dicimos chámase Síntese Horizonte. E como podedes intuir, falamos hoxe de Guadi Galego, unha das maiores artistas do panorama musical galego dos últimos 25-30 anos. Falamos das súas músicas, da súa traxectoria e falamos de moitas cousas máis, de emocións e, sobre todo, como di ela, de estar vivas. Hola, hola, que tal? Son Germán Estévez, o Germano á portuguesa. Estades no Galiportus, nese voso podcast galaico-portugués unindo Galicia-Portugal voz a voz. Estades no programa de radio, se escoitades en Radio Lleriz 107.2 da FM. Sede benvidos, sede benvidas a este novo episodio. Espero que o disfrutedes. Imos xa ca entrevista a Guadi Galego. Ben, pois aquí estamos con unha pedazo artista, con Guadi Galego. Moi boas, Guadi. Hola, que tal? Graciñas por atender a nosa chamada, graciñas por estar aquí connosco no Galiportus, para falar un pouquiño da túa vida tan plena que está chea de actividades. Ahora comentamos un pouco todos os proxectos. O primeiro, sí que nos gusta preguntarlle a xente, un pouquiño aos nosos participantes, como é a túa infancia, que te marca naquela cedeira na que naces? Bueno, pois eu nazo xa fai 50 anos nun pobo mariñeiro, nunha familia onde eu son a quinta filla, entón, imagínate, pois é unha vila, entón, bueno, tes bastante liberdade, e por outra banda vives nunha familia numerosa, non? Onde, bueno, pois todo flúe con con certa autonomía, que sobre todo. E, bueno, sí, márcame pois a xente, evidentemente, a familia, o sitio onde te crías, como te relacionas, bueno, como todo o mundo, non? Supoño. Como son os teus inicios na música, Guadi? Alguén da familia te impulsa? Sí, bueno, no, que va. Os meus inicios son, eu empecé a formarme ali en Cedeira, porque é un pobo moi musical, despois fui ao conservatorio a Ferrol, e xa despois máis profesionalmente, pois cando xa vou estudar a Santiago de Compostela, meu irmão é Santiago Cribeiro, que era un dos músicos de Berrogueto, buscaban unha cantante, unha gaiteira que pudera cantar. Mira ti como era o conto daquela, gaiteira que pudera cantar, e entón, pois eu estaba ali. Así, sin darme conta, pois entrei en Berrogueto, que era unha banda, xa fixera o primeiro disco, e entón, bueno, xa tiña certo prestixio, e sin darme conta, pois estaba ali a tope, xa facendo xiras potentes, sin saber moi ben o que facía. Iba un pouco por inercia. Sí, para os máis novos, para os que nos estean escoitando, que
que sexan xa xeración Z e demais, que significa Berrogueto neses anos 90 para a música galega, para a música folk? E para ti tamén. Vale, pois, sí, bueno, Berrogueto forma parte do que foi o primeiro boom do folk. Creo que ahora estaríamos no segundo, máis ou menos. Ahora seríamos máis no urban trad, ¿no? No urban tradi. Sí. E aquela era o punto que se chama do folk, que era algo que tiñamos que ver coa fusión, ¿no? Da música tradicional celta e algo así, algo máis fusión que se chamaba, ¿no? E Berrogueto é parte dese, unha banda moi prestixiosa en ese momento, e bueno, que tuvo un percorrido bastante longo, porque eu estuve en 10 anos e despois de que me fun eu, como que estuveron outros 5, creo, ou algo, non, máis, 7. Eu marchei no 2007 e ainda estuveron até o 2014, e unha banda que nace no ano 96. Entón son moitos anos de carreira, non? Bueno, era unha banda moi potente, a verdad que sí. Ali xa colaboras e traballas con xente que tamén hoxe tamén moito renome, con Guillermo Fernández, con Xavier Díaz. Conservas contacto con todos eles? Sí. Bueno, pues Guille sigue tocando comigo, leva pues dende aquela, tocando comigo dende sempre. Isaac sigue tocando comigo. E Xavier, pues eu coñecía a Xavier de antes, de feito Xavier é o meu relevo en Berrogueto, é dicir, eu deixo Berrogueto e entra el. Eu realmente nós en Berrogueto non coincidimos despois en proxectos máis corais, a cada canto, e sí, claro, sigo tendo moita relación, sí, moita. E en que momento, bueno, pues un artista decide proseguir o seu camiño? Que chip hai aí nesa cabeza para que tú nun momento dado digas, bueno, pois eu quero facer proxectos propios, que creo que xa estás no 6º ou no 7º, agora falamos un pouco. Sí, bueno, eu no 2007, no 2006, cando eu xa sinto que chego a termo aí con Berrogueto, comunico a miña marcha, ao principio todo o mundo moi reticente, no, a que marchara, porque claro, que íbamos facer e agora hai que buscar outro cantante e tal. Dixeron que eu xa agotara os meus momentos ali, que precisaba descanso e reiniciarme, non? Bueno, e despois entra o meu proxecto persoal, xa despois, cando saio de Berrogueto no 2009, edito un disco que non xiro en directo, que eso xa é como unha cousa un pouco rara, no? Que chama Benzón, que eu digo, o meu disco de tránsito entre a música tradicional e xa máis a música da autora ou pop que fago agora, que non sei como, non podo etiquetar, cada vez podo etiquetar menos a música que fago. Bueno, pois as inquedanzas de escribir dende a óptica dunha muller que está na bueno, xa de 30 anos casi, no, 33 tiña, querer escribir sobre as cousas que me preocupan, sobre as miñas vivencias e a da xente que me rodea, facelo dende outro son diferente, non? Bueno, pues un pouco liada de manta a cabeza, pero tampouco saiu mal, costume moito sacalo adiante e intentar que a xente entendera que iba a facer algo totalmente diferente, pero bueno, aí estamos. Seguimos. Xustamente aí que comentas, bueno, un pouco as preocupacións, eu creo que temas que coñece, non vou dicir todo o mundo, porque todo o mundo é algo moi extenso, pero sí que que teñen moita difusión, como Matriarcas, como Cedeira, como Chea de Vida, que neses temas que aparece máis, o que che preocupa ou o que te fai sentir viva? Son temas moi diferentes, pero bueno. Sí, son temas moi diferentes, sí. Bueno, creo que é o máis o que me fai sentir viva, non? Creo que sí. De todas formas, eso é a tónica da vida da xente. A xente, o que nos preocupa non sai adiante nunca, quer decir, nunca ten éxito. Nunca cala na xente, sí en un porcentaxe moi pequeno, pero realmente a xente quere identificarse coa esperanza, co optimismo, co que nos fai sentir vivos e co que nos fai tirar pa adiante. Por eso, pois temas como Chea de Vida, Matriarcas, que fala realmente do empoderamento das mulleres da vida da xente, no? Que ao final son tan diversas como
como non só en idade, sino no que significan, no? E Cedeira, que non deixa de ser un himno a miña terra, no? Que me fai sentir viva, claro que sí. É dicir, todo, se te fixas, todos os temas, eses dos que acabas de nomear, fan mención a algo que ten que ver coa comunidade. É dicir, non é nada individual, sino que é todo colectivo, no? Eu estarei chea de vida, pois como se pode sentir chea de vida calquer persoa. En Matriarca son calquer muller e en Cedeira fala dunha comunidade de xente, no? Bueno, creo que ao final eso é simbólico, pero di moito. É dicir, a xente necesita sentirse identificada, no? De algún xeito. Sí, cada vez somos máis individualistas e facemos menos comunidade, sí. verdade? Bueno, creo que cada vez somos máis intentar salvar o cu de cada un e tirar para diante. E non o falo como crítica, é complicado a veces sentirse parte dunha comunidade. Pero bueno, nos povos ou nas vilas é un pouco máis fácil. Nas cidades custa máis. máis. Tes unha chea de premios, Guadi. Bueno, sempre me gusta destacar Martín Kodax, porque ten unha implantación xa en Galicia moi interesante. Nos aquí en Alleriz xa falamos con un proxecto moi interesante como a Arca da Noé, con Noé ao mando. Non sei se xa estuveches por Vilar de Santos. Sí, estive en Vilar de Santos fai 3 anos facendo un concerto de piano, guitarra e voz con meu compañeiro. E fora, vamos, o sea, teño aí grabado a lume, porque eso é un exemplo tamén de comunidade, no? E de activismo dentro do rural, que é dinamizar un espazo no que a cultura chega dende moitos sitios, a música, e un espacio nun sitio tan pequeno que xa é nunha provincia como a vosa, a que nos custa tanto chegar e que vemos tan necesario chegar e facernos partícipes tamén dos ourensáns, no? Que dende aquí xa sei que soa un pouco como a denuncia, no? Pero parece como que a franxa atlántica é como moi potente, no? A Coruña e Pontevedra, e logo nos queda Lugo e Ourense, que son, vamos, as provincias das máis fermosas que hai, con un montón de xente que está interesado en escutar un montón de cousas e que nos custa tanto chegar. Por iso, cando chegamos, somos tan felices, no? Entón, bueno, pois ese espazo da Noé que faino con tanto esforzo, dedicación e cariño, pois é un reducto. Con que te quedas, Guadi? Con concertos máis pequenos, máis personais ou con grandes palcos? Xa sabemos que tú non eres o Rolling, pero digo... No, iba a decir, parecen os grandes... No, a veces cando falo neses termos, no, que a veces ríome de mí mesma, no digo, este palco tan grande, e digo, pero Guadi, por Dios, a terra, que... No, quedome un pouco con todo. A min o espazo pequeno gustame moito. Eu necesito, por exemplo, acabo de empezar a miña xira acabo de empezar en espazos de 500, 450. Son espazos grandes? No, para mí son espazos son os espazos que me corresponden, no? E donde casi podo ver a cada persoa, no? Que está ali. Pero bueno, eu son moi de espazos pequenos, pero xa che digo, tampouco teño a posibilidade de ni siquiera, non sei, de tocar en espazos enormes. Entonces, bueno, quédome con que, non sei, con que está ben así, non pasa nada. Aquí tamén tivemos a oportunidade de falar cun unha asociación moi querida, Rebulir, que tamén che deu un premio a Cultura Galega en 2018 e quedaron encantados contigo. Sí, bueno, eu con eles, no? Porque non puidera ir a recibir o premio porque estaba, non sei, tería a miña filla como en algunha... Estaba moi longe, non sei se non estaría en Cedeira ou... E despois quedamos en que iba a ir un día. Entón, fun un día e tive unha charla coa xente de Rebulir e cantamos uns temas ali e a verdad que foi un encontro moi fermoso que eu tamén o teño así como moi... non sei, como moi na lembranza tamén. Sí. Bueno, pasan varios discos, varios traballos e en 2019, xusto antes da pandemia, faz un traballo, realizas un traballo que se chama Inmersión, con colaboracións en 7 linguas. Neste podcast, neste programa, encántanos a cuestión lingüística.
E recibes un premio á promoción da realidade plurilingüe do Estado. Non sei que tipo de premio é ese. Bueno, pois é unha fricada de premio, para que nos vamos a engañar. É unha fricada de premio que dan 6 territorios do Estado con tintes políticos absolutamente distintos e que se teñen que poñer de acordo, entendes, para dalos. Entón, bueno, normalmente danllo, pois, creo que os 2 anteriores anos foran Microsoft e Eroski, por aquel, bueno, por toda a promo que fixeran en trilingüe, creo que fora fai, non sei, xa foi tempo. Non o dan todos os anos, dano de cando en vez, cando hai algo que o merece. E dende aquí, dende Política Lingüística, pois presentaron o proxecto. Era a primeira vez que yo daba un proxecto cultural, non? Bueno, nos moi felices, evidentemente. Para nós foi, bueno, unha experiencia máis. Fíxonos moi felices recibir ese premio, porque eu tamén son unha apasionada das linguas, creo moitísimo en que temos moita falta de achegarnos ás linguas minorizadas con naturalidade e que eso tamén nos achega a xente e que temos moita sorte de ter aí o portugués aí pegado a nós e todas as linguas do Estado e que somos grandes descoñecedores, ¿no? Porque hasta para iso pensamos en clave de capital, ¿no? Sí. Bueno, eu creo que hai que pensar máis en clave de humanidade e de aprendizaxe que non en clave de capital. Entonces, bueno, pois o do portugués é algo que me parece que me ten loca, ¿no? É dicir, como somos capaces de vivir moitas veces tan de costas, ¿no? Nos a eles e eles a nós. Cando todo iba a ser moito máis fácil. Sí, justamente aí colaboras tamén con Ana Bacallao, non? Sí, Ana Bacallao é a que canta Matriarcas. Que canta Matriarcas, bueno, é o que ti comentas, bueno, tocas o aranés, tocas o asturiano, fas esas pinceladiñas na diversidade lingüística e o que comentas, que é unha das bases tamén deste programa, non? A cuestión de Portugal tan preto e tan lonxe tantas veces. É tan lonxe, sí. Está aí ao pé e de repente está tan lonxe, non? Sí, algo aí teríamos que facer un exercicio, non? Que entre todas que nos achegara máis, pero non sei, xa non nos tocará a nós, non sei a ver as que veñan. En que momento ves que está a lingua e por onde van ir os tiros? Ti que eres tan optimista? Bueno, eu coa lingua non son tan optimista. Non eres tanto. Creo que coa lingua non. Coa lingua son bastante realista, é dicir, creo que académicamente, e isto, como aquí non se pode sacar de contexto, bueno, decir, porque cada vez que digo isto parece que son super optimista coa lingua, pero non. Académicamente e formalmente estamos no mellor momento e a nivel divulgativo e de realidade da lingua estamos no peor, porque vamos perdendo galegofalantes a pasos axigantados. Entón, bueno, pois é o que hai. É dicir, temos máis amor pola lingua que nunca. Creo que hai un amor propio máis grande, máis respeto. Creo que todo o mundo sabe falar galego, ou casi todo o mundo sabe falar galego, e casi todo o mundo sabe escribir o galego, e académicamente funciona, pero logo perdemos falantes. Entón, diste, que facemos mal? Que se fai mal? Pois non o sei. Pasa todo isto por achegarnos moito máis a Portugal? Ti, por certo, xa actuaches algunha vez en Portugal? Supoño que sí. Sí, eu actuei, pero é totalmente simbólico. Portugal para nós, bueno, é simbólico. A min gustame moito ir a Portugal, a min encántame actuar en Portugal, pero é moi difícil actuar en Portugal. Pero igual é difícil que actuar no resto de España. Entón, bueno, tómome isto como que o meu territorio é este, eu teño que agarrarme aquí, a miña xente é esta que me escoita e todo o demais son anécdotas. E quen diga que pasa por achegarnos máis a Portugal e pasa porque os portugueses se acheguen máis a nós tamén. Quero dicir que aquí é unha responsabilidade colectiva, pero nós para eles tamén somos un reducto. Explícome, e somos como uns que estamos aí que non saben moi ben que é o que falamos, moi parecido ao deles, pero tamén temos un sotaque distinto. É todo como hai como un descoñecemento, non? Moitas veces. Nós deles e eles de nós, cando realmente falamos a mesma lingua, prácticamente.
Vexote escéptica. Estás igual de escéptica para a cuestión que tes tan presente nos teus temas, a cuestión da muller, da igualdade, do feminismo? No, aí non xa non estou tan no, o feminismo é... Vamos a ver, estamos moi lonxe da igualdade, pero estamos nun camiño importante que pasa por reestructurar todo moito, que moita xente teña a sensación de que é unha pasada de voltas para que logo todo se vaya a un equilibrio real, ¿no? Pero vamos, estamos aí, estamos no camiño. Estamos no camiño, con moito esforzo, moita dedicación, moita consciencia de todo, pero estamos aí. E coa lingua estamos tamén resistindo. Quede claro. É dicir, eu creo que estamos máis na resistencia, pero temos que tomar conciencia do que hai. De todas formas, a globalización é inminente, é dicir, é parte da vida, é dicir, as linguas xa non son o que eran, xa non teñen o peso que tiñan. Non sei, isto é unha reflexión de tía petarda que non me apetece ter aquí cos ointes porque vamos, vai máis alá. Sí, sí. Vale, pois volvemos outra vez un pouco de alegría, menos petardismo a 2020. Contanos un pouco de como, penso que foi Costuras, ese quinto disco, e esos 40 concertos que deches por todo o estado, en plena pandemia, ou xusto despois. Sí, Costuras é como o noso disco de consagración, ¿no? É dicir, de decir, vale, pois xa estamos aquí facendo a nosa música, coas nosas cancións, bueno, as miñas cancións de outro xeito, e foi unha xira maravillosa, o sea, eu teño a xira de Costuras como gravada a lume, porque acabamos eso de sair de pandemia, estábamos en pandemia, coas máscaras e todo, e saímos da xira de Costuras sin elas, pero prácticamente pasamos toda a xira con todas as restriccións e toda a movida da COVID e todo o rollo, ¿no? E ainda así disfrutámola moitísimo. Foi unha super experiencia a xira de Costuras, esperando porque esta próxima sexa, pois, polo menos como esa. Agora falamos do proxecto actual, onde te sentiches mellor acollida? Senticheste ben recibida, querida en todas partes? Ou especialmente, o que sei, toquei en Euskadi e encantoume, ou adoraronme en tal sitio? Bueno, Madrid é sempre a miña praza fácil. Madrid? Sí, Madrid é a miña praza fácil. Por qué? Porque hai máis galegos, porque os galegos levan os seus amigos de Madrid ou de outros lados, e hai máis xente que escoita a miña música. Madrid é un destino que a min gustame ir polo menos se non todos os anos de cada ano e medio. E agora... Pero bueno, foi nos ben tamén en Barcelona, foi nos ben en Euskadi tamén, sí. Dime. No, digo que agora xustamente que comentabas ao principio da entrevista a cuestión do segundo momento así de boom actual do folk, ves que Tanxugueiras, Fillas da Casandra, tanta xente que está aí actuando e rompendo certos moldes, crees que será chegado cantando en lingua minoritaria a outro tipo de público, máis que nunca? Elas entran nun aspecto que está moi de moda, que é o world music, ¿no? É dicir, as músicas de raíz. Entón entras desde outros lados, sabes? Entras desde outra óptica. Casi é simbólico a lingua na que cantes. Mola porque é exótica, entón está ben, sabes? Porque entras por outro lado. E sí que creo que estamos en un bon momento para iso, para a xente nova, o urban tradi, ou a música urbana mesturada coa música de raíz, está como bastante de moda, e entón eu creo que o teñen moito máis fácil, sí, moito máis fácil. O que fago eu xa non ten a mesma cabida, porque eu, aínda que na miña música hai moitísima identidade, porque está dentro de min, evidentemente, eu fago música de autora, é dicir, pois é o que hai que entender os textos, sabes? E a veces enténdense e a veces non. Entendes? A complexidade. A súa complexidade, sí. Moi ben, acabas de actuar, penso que sí, corríxeme se me engano, en Compostela e en Ferrol, con entradas totalmente esgotadas,
Contanos un pouco, conta aos ouvintes que este novo proxecto de Síntese Horizonte. Bueno, pois este é un proxecto que nace despois de Roibén, que é o meu último disco, que é un disco que eu non xirara en directo. Entón, pecho saco un single que se chama Oda este setembro, que xa saquei este setembro pasado, que é un pouco un feche de círculo desde Roibén, que é un disco de moita contradición, que nace da dureza, pero que camiña sempre cara a esperanza, que ten un son moi determinado, cunha estética, bueno, dura en algúns aspectos, pero tamén hai moita esperanza, ¿no? Entón, bueno, construímos este Síntese Horizonte pois un pouco baseado en eso, en que nunha vida que é a vida de moitas, que non é a miña, porque eu falo en primeira persoa, pero eu estuve inspirada na vida de moitas mulleres ou de moitas persoas incluso, que camiñan pois cara a un horizonte máis optimista e de empoderamento, de aceptación tamén da madurez, e que vai, pois é un espectáculo que vai dende eso, dende a dureza ata a esperanza e ata bueno, a alegría e pasando por humor e vamos, é un espectáculo que deixonos absolutamente fascinados esta fin de semana porque flipamos moito co público, entendeu perfectamente o que había. Bueno, foi unha super experiencia. Tamén é un equipo moi grande, somos 9 persoas en palco, máis 2 técnicos de luz, máis o técnico de son, a xente de produción, máis a xente da escena. É un espectáculo moi... Bueno, era un pouco pretencioso, pero ao final resulta que funcionou. Entón, estamos moi contentas, moi contentas. Falas un pouco, e xa estou acabando, falas un pouco desa aceptación, bueno, nun mundo cheo de problemas e de complicacións, como estamos un pouco filosofando, pero como podemos aceptarnos mellor? Cal é a túa contribución aí a esa madurez e a esa aceptación? Eu creo que eso pasa coa madurez. A aceptación chega na madurez, porque cando eres novo, tens que estar na rebeldía e non na aceptación, non? Se cadra, cando chegas aos 50 anos, entras na aceptación porque, bueno, é o que hai, sabes? Xa viviches un montón de experiencias que entrar na aceptación non significa que estés sin moverte e que sexas hermético ou que non des pasos cara a movimentos máis revolucionarios ou que te fagan seguir adiante. Ou resignarte, claro. Exactamente. Eso, a aceptación é unha cousa e a resignación como tal é outra, non? Pero sí é certo que ves as cousas de outra maneira e eres capaz de vivilas como estou vivindo eu esta xira, non? É dicir, dando grazas e aceptando o momento que me está tocando vivir como o mellor dos momentos. Non sei, como que estou disfrutando moito do que teño e dándome conta de que é unha pasada o que estou vivindo, que son unha privilexiada e que teño que agarrarme a iso como nunca, porque o resto, é dicir, estamos vivindo un xenocidio en directo, non sei se nos damos conta, e como a ese e outro, o de Ucraína e Rusia, e hai un montón de guerras en todos os lados e a xente morre de fame e nós estamos neste mundo preocupados de que as nosas cousas vayan adiante, non? Entón, bueno, síntome absolutamente privilexiada do que estou vivindo, non? Ti que comezache na música, naquela música analóxica, tamén viviches un boom tremendo. Coméntanos un pouco como foi estes anos de tanta transformación, como os viviches, e se tamén se pode vivir da música a pequena escala, se é que o teu é pequena escala, que non me acabo de creer. O meu é pequena escala dentro do que é o mundo e pódese vivir. É como calquer negocio, é dicir, ti podes ir a mercar o Carrefour, e digo Carrefour, como podo decir calquer outro establecemento, que Carrefour non me paga e menos mal. Pero podes comprar na tenda do lado e comprar o produto de achegamento consciente, sabendo que estás facendo. Ou podes comprar no Amazon. Entón, pódese vivir? Sí. Con esforzo, moito esforzo, que senón que lle pregunten á señora que ten a tenda pequena. Pero, ao final, todo isto é ir equilibrando,
sabes? Irte equilibrando dentro de todo. Tomando tamén conciencia e consciencia de que é o que te fai feliz e que é o que non, porque non creo que sexan máis felices os que están nunha multinacional traballando, cobrando moitos cartos, pero traballando pois dirixidos ou pensando que teñen que facer un produto determinado para poder seguindo tendo un estatus, non? É delicado todo. Todo pasa tamén pasa por os teus valores ou a túa filosofía de vida ou o teu xeito de estar no mundo, non? Que falo moitas veces diso, pero é a primeira premisa, non? Como ti queres estar neste mundo e que pegada queres deixar, sabes? E darnos conta tamén que o mundo está cheo de xente talentosa que non coñecemos e que non vamos a coñecer nunca. Entón, bueno, non sei. É complicado. É complicado. Como ves este 2024 tamén en clave galega? Bueno, eu creo que vai ser un ano para a música, creo que vai ser un ano bonito. A min faltame proxectos máis pequenos que tamén teñan máis difusión e que se vexan. Faltame máis diversidade cultural, que non podemos facer todos o mesmo, temos que facer cousas diferentes. Pero vexo ben, eu quero pensar en positivo, non? E a ver se vai saindo ben eso en ese aspecto. E logo nos outros aspectos, pois non teño nin idea. Non teño nin idea. Non sei que tempo vai facer, quen vai gañar as eleccións, non sei nada. Do resto non teño nin idea. Non te podo decir. Moi ben. Incertidume. Incertidume, que se di. Moi ben. En canto aos teus concertos, xa tes tamén cita para Pontevedra en abril, que proxectiños, como vai aí un pouquiño o itinerario anual? Pois nada, está Pontevedra en abril, vamos facer a Festa do Queixo de Arzúa, Porta América, e despois hai máis cousas aí xa casi pechadas, pero aínda estamos véndoas. Eso sí, o que se ve nos teatros non é exactamente o que se ve fora. É dicir, nós temos que facer unha adaptación do espectáculo para fora porque o teatro dache a posibilidade de facer un espectáculo determinado para que luzca en teatro e fora é diferente. Non pasa nada, son espectáculos distintos. Por lo tanto, recomendo a xente que vai aos teatros a vernos porque paga a pena. Non é porque sexamos nós, porque realmente creo que o espectáculo é o suficientemente bonito como para poder aprecialo. E a xente que non te coñece, Guadi, que me parece que hai moi pouca xente, vamos, isto é clarísimo xa, porque... Non, hai moita xente, hai moita xente que me coñece. Quero creer que te coñece todo o mundo, pero para quen estea escoitando o programa, eu que sei, aprendendo ou practicando galego, ou dicindo quen son estes frikis de Ourense, que lles dis? Por que hai que seguir a Guadi ou por que hai que escoitar a Guadi? Bueno, eu non creo que haiba que seguila nin escoitala. Eu creo que a miña valía é que a miña proposta é honesta, é unha proposta moi persoal tamén, e que cando entras, pois a maioría da xente queda con ela. Non sei por qué nin por qué non. Hai outras que se van tamén, que tamén ten que ser o bo, no? Que isto siga rulando, no? Que hai xente que entre e nova e que se vai e outra que se vaya. Pero, bueno, eso, pouco máis les podo decir, que paga a pena velo, de verdad que o digo en serio. Outra cousa que despois se chegue ou non che chegue, pero que paga a pena achegarse ao espectáculo, de verdad que paga moito a pena, porque somos un equipo moi consolidado, con xente moi pro, traballando a moito nivel e bueno, e é bonito de escuitar e tamén bonito de ver. Moi ben, Guadi, non sei se nos podes deleitar con 30 segundiños algo a capela, xa para acabar este furor. Vai ser que non, ¿No? Esa trampa en esa trampa non me metes, Non te metes na trampa, entón teño que poñer un tema enlatado. Que pena. Moi ben, nada. Vai ser que desta non me pillas. Alégrome. Pero bueno, básicamente porque estou afónica e aquí sentada no sofá que
que non me dá para cantar, pero bueno, nada, prometo que se vou para Allariz, pues prometo ir aí a facerche 30 segundos a capela. Nada, non pasa nada. Un placer, graciñas polo teu tempo, un luxo escoitarte, gracias pola túa humildade e pola paciencia. Nada, por favor, grazas a vos por facer estas cousas, veña, un abrazo. Unha aperta grande, seguir ben. Chao, chao. Veña. Ben, e ata aquí a entrevista con Guadi Galego, que nos atendeu fabulosamente. Agradecemoslle moitísimo o seu tempo novamente. Esperamos que vos gustasen estes minutos de radio. Lembrade, estamos en Radio Allariz 107.2 da FM, programa podedelo escoitar para quen esteades pola contorna. Sábados de 12 a 1, redifusión tamén á noite, ás 10 da noite, e luns ás 6 da tarde, graciñas a Carlos, como sempre, nos mandos técnicos. Eu son Germán Estevez, o Germano, e tamén podedes disfrutar do podcast nas redes. Estamos en iVoox, en Spotify, en Pod Galego, tamén en Apple Podcast, para que nos queirades seguir nas redes. Estamos en Facebook, estamos en Instagram e tamén en Twitter. Ata aquí, como vos dicimos, o episodio de hoxe. Por certo, quen queirades escribir, estamos en galiportuspodcast@gmail.com para suxerencias, para queixas, para todo tipo de comentarios. Estamos arrancando 2024 con moitas ganas. Como vos decimos, ata aquí o episodio de hoxe con Guadi Galego falando de música que chega á alma, falando de emocións e de vida, con ela, cunha artista que transmite totalmente esa humildade e ese ben querer polo que fai, unha maravilla. Con ela, como non podía ser de outra maneira, deixámosvos un dos últimos temas de Guadi, que se chama Oda. Foi un delirio, unha quimera, poder reivindicarme na alegría, tratando de sentir que estou viva, sabendo que hai poder. E no percurso dos días sorpréndome tan libre, merecida, amando sen pensar noutra vida, sabendo que hai poder. Quero aceptarme en cada tranco que me asusta, sen mancarme nos afectos, sen fuxir dos desperfectos, confirmar que sigo viva. Quero misturar o que me importa co importante, sen xulgar o teu proceso, sen fuxir do meu desexo, confirmar que estou tan viva. Foi ilusión, fantasía, poder reivindicarme na ousadía, tratando de sentir que estou viva, sabendo que hai poder. E no silencio do amor abrazo a diferenza do vivido, rompendo cada molde establecido, sabendo que hai poder. Quero aceptarme en cada tronco que me asusta, sen mancarme nos afectos, sen fuxir dos desperfectos, confirmar que sigo viva. Quero misturar o que me importa co importante, sen xulgar o teu proceso, sen fuxir do meu desexo, confirmar que estou tan